Así que carallo? Mudemos la historia e que entre a discoteca. Moi boa noite a todas Boas noites a todos. E tamén a xente que está vendo isto desde as casas, as tabernas, os bares, alá onde estean en calquera punto do país. Claro que sí. Seguimos cos premios. Dende o Palesco na Coruña, entrega dos premios do audiovisual galego Mestre Mateo, que lles estamos contando, vendo e disfrutando en vivo en directo na televisión de todos vostedes, na televisión de Galicia. Moi boas noites. Moi boas noites a todos, dan ganas de cantala. E se queredes podedes bailar tamén. Qué gala tan bonita. Parabéns a todos e a todos. Darlle as gracias tamén aos músicos que están aquí tocando en directo, que é super importante, por favor. Aparte que son uns cracks, moita máis música en directo nos programas de televisión, nas galas e todo iso, TVG ou quen quera coller o recado. Roberto Vilar por Land Rover. Bueno, pues aí está, ese segundo triunfo para Roberto Vilar. Se antes foi o premio Millor Programa, agora ese premio o Comunicador Estrela. Bueno, pois premio para outra desas series de éxito na televisión de Galicia, por suposto, para un home vinculado ao longo da súa historia con decenas e decenas de traballos. Luís Tosar, por 100 anos de perdón. 100 anos de perdón ou 100 minutos de bo entretemento con Luís Tosar, aquí dirixido por vez primeira por Daniel Calparsor, unha peli de atracos que introducía temas como... Un premio, ademais, afortunadamente atípico, porque non é moi normal que unha película sexa un guión escrito a 5 mans. Un guión... Bárbara Leni, por María y los demás. Si antes falábamos da resolución de guión, pois evidentemente un film que xira prácticamente todo el arredor da interpretación que fai. Oliver Laxe por Mimosas. Bueno, pois aí está o penúltimo premio da noite, un dos máis agardados, o de mellor director, Oliver Laxe por Mimosas, esa película galega premiada en Cannes con un montón de recoñecementos internacionais fora de Galicia, exemplo de cine galego, ademais, que gusta. Jorge Coira e Antonio Mourelos. Aí estamos, pois, por un dos momentos máis agardados da noite. Cal vai ser a mellor película nestos premios Mestre Mateo 2017? Hola, boas noites. Hola, moi boas noites. Bailar, cantar e tocar en directo. Moitísimas gracias, de verdade, porque dá gusto. Mon Orencio, Felipe Castro, Paulo Silva, Adrián Solla, Paula Pierre, Alián Kendelman, Noelia Castro e unha servidora. Dirixe Manolo Cortés. Moitas grazas. Hola.
Abrazos, bicos, sí, podedes abrazarvos e bicarvos, que é super sano.